Co fin de satisfacer a demanda de chan industrial no municipio, unha vez que os terreos do actual polígono de Auga Levada están prácticamente esgotados ao 100%, a Concellería de Comercio e Industria, que dirixe Pepe Pérez, vai iniciar as xestións que permitan poder executar unha segunda fase deste parque empresarial. Nós temos previsto xa nas normas subsidiarias unha parte de ampliación que vai a coincidir a maior parte ca que xa puxemos no novo plan xeral, abrindo un vial, salen uns 80.000 metros aproximadamente de ampliación, unhas 45, 48 parcelas de 1.000 metros, de que, bueno, unha persona que quere comprar 5 ou 4, pois se adaptaría. Entonces, xa non sería o mismo que temos o plan xeral aprobado e que este incluído o órgano xestor para a ampliación dese tramo, que non este o plan e que teñamos que irnos ás normas subsidiarias, que iso leva casi o mesmo traballo co plan, co cual ir traballando paralelamente para que esta aprobación final do plan xeral, que pensamos que ahora mesmo nun ano pois estará aprobada, para cando este ter listo o traballo administrativo e incluído nese plan xeral. O Concello baralla varias opcións para levar a cabo esta ampliación, que podería ser por iniciativa pública ou privada. Hai varias fórmulas que hai que explorar, tanto por iniciativa pública como por privada, pero a necesidade de ter chan é perentoria, e se queremos que asentar poboación, que a xente traballa aquí, pois hai que ter ampliación esa segunda fase. Nas próximas semanas o Concello ten previsto convocar a unha xuntanza aos responsables da Asociación de Propietarios do Polígono e tamén a outros empresarios do municipio para coñecer a actual demanda. Agora mesmo vamos a facer unha reunión con toda a xunta directiva e usuarios deste polígono e ademais faremos unha convocatoria para que a xente que pode ter unha expectativa de compra nunha parcela no polígono, pois ter como unha base de saber as solicitudes ou a necesidade que hai desa ampliación, non? Temos claro que a ampliación é unha prioridade e así me puxen desde o minuto 1 para levála a cabo. A curto prazo, dentro tamén dun plan de mellora das actuais instalacións do parque empresarial, o Concello anunciou que se levará a cabo a mellora do punto limpo e o arranxo dun dos viais de servizo, dúas actuacións que suporán un investimento de algo máis de 50.000 euros.